mesmas protagonistas e mesmo desenlace un ano despois. Galicia e Madrid víronse as caras por segundo ano consecutivo na final do Campeonato de España de Rugby 7. E Ribadeo foi testigo de excepción. Na grada do Pepe Barrera un ambiente familiar, onde as cores quedaron ao marxe. E no céspedes, saúdos e abrazos antes da gran cita, tras o pitido inicial, un encontro que non defraudou, no que as galegas empuxadas pola bancada fixeron un último sprint. Nun final moi axustado, estos últimos metros foron decisivos. 12 seleccións autonómicas que ao longo do día deixaron claro que o rugby femenino vai polo bo camiño. En Ribadeo pechouse un ano para o recordo, no que Galicia fixo historia. Pero por riba do resultado, a honestidade e o compañeirismo fixeron do rugby un deporte único.